Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Restaurante Bahía Las Inas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Inas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Inas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Un saludo de festa en festa. Un agradecimiento a las entidades que hacen posible esto, que son, en primer lugar, o Concello, en segundo, os patrocinadores tamén, que axudan a que a prova sea posible. Penso que o punto máis importante é os socios, que sin eles non podíamos ni limpar ni marcar a ruta. Foi un xoio enorme, espero que valoredes e disfrutedes no día de hoxe. Pues nada, moi bonita a todos e a todas, e simplemente quero darlle as gracias por decir un pouco por ese gran traballo que fixeron durante, bueno, o para sempre, pero espero tamén durante as últimas semanas que me consta que foi moito. Estou convencida de que vais a disfrutar muitísimo da ruta. Simplemente decimos que disfrutedes da paisaxe, que disfrutedes de Neis e que os plantas disfrutedes dos mellores años do mundo. Así que, a vivir un día especial.
Moi boas, festeiros e festeiras. Unha vez máis atopámonos aquí, en Meis, na Festa dos Callos. Xa da mañá comenzaron na BTT e nós agora imos seguir vendo como disfruta a xente da callada e de máis cousiñas que temos aquí nas festas de Meis. Vades vendendo moito ao largo da mañá? Levamos vendendo moitísimo. Non paramos desde as 11:30 da mañá. Canto pretendedes vender aproximadamente? Pois aproximadamente o que levamos todos os anos entre 4.000, 4.500, 5.000, dependendo, pero máis de 4.000 fijo. Hai moitísima xente, Sí, a verdade é que o tempo acompaña, hoxe acompaña o tempo. De momento lenta, pero bueno, indo temprano tamén. Pero para ser temprano vexo que hai moitísima xente, Xa hai moito comendo. Ás 12 xa empezaron. Suele ser así todos os anos? Sí. Ás 11 xa hai xente facendo cola. Estásme dicir que ainda vai vir moitísima máis. Creemos que sí. Como todos os anos. Pois iso bo. Este ano xa é unha excepción. Que tal está pasando aquí nesta festa de Meis dos Callos? Bastante ben, moi ben. Que, de momento pedistedes algo, ainda non? Ainda non, ainda non. E que preferides, os callos ou queredes algún outro cousiña? Os callos, os callos. Os callos, non? Sí, que non falten. Deben ser moi boas aquí nesta zona, non? Sí, a verdad que sí. E con que acompañades os callos? Sempre con viño? No, hai agua. É agua? Hai agua. Por si acaso? Sempre con viño, pero agora non podo tomar viño. Non? A salud non me deixa. Bueno, un día un pouquiño, non A pasa salud nada. non me deixa, a salud non me deixa. A verdad que están bons os callos, sí, é verdad. Sí. Claro que sí, eu ainda os vou probar, pero... Valos probar? O sea, Pois xa me unha contarás. delicia, o que se respira aquí. Pois xa me contarás, a ver. Xa te Agora vamos contarei. tomar un pouco de pulpo, a ver. Moi ben. Bueno, ¿Ves? pois Un si pulpo invitas, pois si invitas, Todo se pode ver, hai que negociar. pois veña, negociámonos, eh. Hola amigos, que tal? Bo día. Como estades levando aquí a festa de Meis dos Callos? Vello que enchendo bandullo con toda. Máis ou menos, máis ou menos. Como que máis ou menos? A ver, Xa non quedou unha. xa non quedou nada. Pero vos están, non? Sí, están buenos. O importante é que estén vos. Sí. Pois tocamos de todo, tocamos cumbias, rumbas, merengues, actualidade, o que nos dá mellor a nós é temas dos 80, tirándose un pouco a rock, levado ao ritmo da charanga, pero pouco de todo, para todos os gustos. Un pouco de todo, sabes? Eu xa estuve embellando un pouquiño aí atrás porque escoitando está a gusto. Sí, home, bueno, facemos o que podemos, pero facémoslo ben, creo. E a xente baila, bueno, e agora vai a mandar unha tapiña de callos, e depois ainda baila máis. Que non falte, que non No, falte. non falte. Dixeronme que vai vir máis xente todavía, ainda vais? Sí, isto é unha festa que mete moitísima xente. Suelense vender sobre 6.000 racións ou algo así, falan de callos. É unha das festas grandes da zona do Salnés, é unha locura isto, de verdade. Xa non é que sabes, isto... É unha locura. Pasámoslo ben nós, transmitímoslo e a xente ainda pasa mellor. Correcto, e non paredes, No, a continuar. Non paramos nunca, que a música non pare.
recibir a xente? Polvo, callos... As dúas cousas. As dúas cousas, non? Pero igual, xa Sí. estuve eu vendo que máis ou menos... Gústalles as dúas cousas, pulpo e os calliños. Aquí en Galicia temos calidade. De feito xa temos a fama. Sí, somos moi bons, a verdad. E pasaron xa moitísimas, a venderche moitas tapas. Xa empecé, sí, fai un ratiño que estamos vendendo. E cantos levas? Pero ainda cedo. Ainda cedo, non? Sí, ainda cedo. Pero xa empezamos, fai un ratiño. Pero mira toda a xente que te falta. Ainda vai haber E ambiente. saíron moitas máis? Pois iso é bo. Levades moito rato aquí na cola, por exemplo. 20 minutos. 20 minutos xa. Ainda é. Non é tanto. Non é tanto. Nos vimos para celebrar a festa, non vimos para apurar a nadie. Exactamente, moi bo E falado. hai que leválo con moita paciencia e cariño. E cariño. E comer, que gusten ben os galliños. Eso desde aquí ou vin desde lexos? De Cambados. De Cambados. Estamos ao lado. Está desolado, pero bueno. Pero hai que vir. Sí, se houbera calor moito, xa non viña. É que vos queda un día maravilloso, nin frío, Onde nin está? calor, queda unha temperatura agradable, podese decir. Exactamente, pero hai un momento que sale o sol e xa queimaba aquí. E que preferes, os callos, pulpo, cal é a túa preferencia? A mí gustame todo, hasta me gusta o cabuxo do monte. No, la verdad que acabamos de llegar hace nada. Ya. Acabas de llegar, Sí, bueno, entonces sí. ainda queda un poquinho por esperar. Me queda un rato, sí, ahora queda un ratito, pero es temprano, hasta las 2 así, Madre no mía. tenemos tiempo. Cal é a túa preferencia? Que ves aquí? Bueno, xa sei que a festa tamén, obviamente, pero Por los callos. pero para os callos, non? Os callos. Deben ter algo moi especial os callos de Meis, por lo que estou aí escoitando. Non sei se terán un segredo especial. No lo sé, a ver si descubrimos hoy. A ver si descubrimos, certo. A ver si descubrimos hoy. E nada, festeiros, vamos dar paso a publicidade porque xa despois de haber collido o ambiente, falar coa xente, cheirar todas estas delicias que hai por aquí na festa de Meis, vamos a tomar unha callada que eu teño gana de saber cal é o segredo destes callos de Meis. Ata agora. Convídante Piscina Salnés. Creamos a piscina coa que soñas en deseño, calidade e prezo, equipamentos, produtos e mantemento de piscinas. Estación de servicio Cepsa Vilanoviña. Repostaxe, área de lavado e tenda Carrefour Express. Pregunta polos nosos plans de descontos. Aislamos, aislamentos térmicos e acústicos, impermeabilización de terrazas e fachadas e traballamos en Pladur. Supermercado Vilanoviña. Con Mercamás seguimos ofrecendo a mellor calidade en froitas e verduras do país e produtos de primeira na nosa carnicería. E Agro Vilanoviña. Produtos para o campo, piensos para aves, gando e equinos e polos de cría. ¡Que viva de festa en festa! Hace falta un beso que me dé una rosa, que me haga sentir como cuando era su novia, y la Navidad. Ella siente que el amor se está acabando y que no se está pagando la pasión. Ella que quiere decir, hace falta un beso que me dé una rosa, que me haga sentir como cuando era su novia, y la Navidad. Estamos coa alcaldesa Marta Giraldez. Que tal, Marta? Como está transcurrindo o día? Bueno, pois a verdade é que moi ben, hoxe o clima nos acompañou, non fai un excesivo calor e a verdade é que estamos notando que hai moitísima máis xente para quedarse aquí todo o día. O ano pasado facía moito calor e había moita máis xente que viña a buscar para leválos para casa, pero hoxe a xente decidiu apostar por quedarse aquí e disfrutar aquí dunha xornada moi bonita. Sí, decía eu antes a unha persoa que estaba tomando os callos que facía un día hoxe estupendo e que o de arriba axudounos, por certo. Pois sí, a verdade é que sí. Os callos aquí de Meis sempre prestan ben, pero a verdade é que hoxe o día está maravilloso. Está maravilloso depois da ola de calor que tuvemos tamén, ademais. Pois a verdade é que sí, nos daba un poquinho de medo, non, que coincidira un día así, pero a verdade é que estes días fomos vendo que, bueno, xa o parte era así e é maravilloso. Pois a seguir así de ben e espero, xa me dixeron que vai vir moitísima máis xente que se espera, xa me diste Sí, a verdade que sí. Isto é unha maravilla de Vende moi festa. cedo, eu creo que, bueno, faltan todas as mesas reservadas por vir, pero creo que a xente vai a vir un poquinho máis tarde todavía. Que maravilloso.
Que tal? Como estamos disfrutando da festa de hoxe? O meu día non pode estar mellor, vimos a disfrutalos. Que vin desde Moilexos ou sois desde aquí? Bueno, daqui do ladiño. Lá, Ribadomia. O bonito da festa, seguramente que estades... Pero non quería morrer sin ir aí a festa dos gallos. E ti que ves todos os anos? Levo uns cuantos. Son de bo comer. Os callos... Non poden quedar... Estos callos de Meis, polo que estou vendo, eu creo que teñen algo especial, Bueno, tens que probalos. E pois xa me dirás. Levades vendendo moito? Sí, la verdad que non as cuento, porque ya... Xa ni as contas, non? Pero- Como para levar a conta. Para levar la conta. Pero ben, moi ben, o día está espectacular para isto. E que está un día magnífico. Genial. E Mira. que todo o mundo coincide con mesmo. O que tens que facer é probar o viño. Para saber se está bo ou non está bo. Vou che ter unha taciña. Non te pases, Bebo o que queiras. Pola salud desta festa preciosa dos callos de Meis. Moi bo, moi bo. Claro que sí que quero probar os callos. Mira, vou facer un banquete aquí xa eu, Eu xa me quedo aquí, Vou probar esta delicia. Pa dentro que vai. Espectaculares. Non me extraña que teñan tanto fama. Llevamos 33 años. Xa son, Son muchos. A edade de Cristo. Menos un mes. Ves todos os anos ou... No, vimos de vez en cuando. De vez en cando, pero esta vez se pides para levar que queredes comer na casa tranquilamente e despois vir á festa. No, vamos a comer a casa de miña abuela. Ah, o sea, levádelo para casa da vosa abuela e despois vindes á festa, non? Sí. Ah, vos sedes máis de privacidade. Sí. Moi ben, está ben iso tamén. E levas moito esperando. No, llevamos pouquiño aquí. Sodeme listos, os dará teñen que esperar máis que a vos. Sí. Pois iso está ben, pois a disfrutar. Pois non estamos na ruta como aquí hoxe, pero vimos desde a estrada. Carai, na estrada, e vendes a deleitar os callos, non? Hombre, claro, hai que vir, como todos os anos. E hoxe todo o mundo dio o mesmo, eu tamén incluída, fai un día maravilloso como para a bicicleta. Exactamente, E vin a disfrutar da he vindo festa de todo Meis. por lado do río hasta Barrantes, de Barrantes para aquí, como Dios. Unha ruta maravillosa, non? Maravilloso, a verdad que sí. Que maravilla. Vimos bater aquí, ahora vamos comer os callos, vamos a comer os callos a miña sogra. A ver se... Pero cadroulle ou vides... Xa era para ser así, que... Iso está ben. Ten moita... Esta festa, bueno, ten moitísima fama, é normal, polo que vexo. E agora ímos mangar os callos e para cuntir de volta, ir para a estrada. A coller forzas, é normal. Home, é o que hai. Que, vendistes moitos tiques xa? Pois mira, levamos 1034 vendidos. Madre, e o que queda? Vamos ás 11:30, máis ou menos, levamos 2 horas. Houve un momentiño aí de parón, vendimos 700 nunha hora, e agora parou así un pouco, pero bueno, aínda falta xente, eu aínda boto en falta xente que ven habitualmente, son os callos para casa. Entonces pois veñen, pois eso, para levar para comer para casa, pois potas de 12, 14, 20 racións. E a xente que prefire logo tomarlos na casa ou que... A ver, a xente de aquí de Mosteiro realmente eu penso que prefire leválos para casa. Que pasa? Que a xente, sobre todo o turista, o que quere levar de recordo, pois a cazola, a cunca, entón, pois, bueno, para eso temos outra cola no outro lado, que son 12 euros, pero levan todo, incluso o viño e o pan. Moi ben, o sea, que tendes todo xa moi ben pensado e organizado, Van 33 anos. Xa son anos,
Jolín, pois que bonito. Pois nada, a ver se veñen moitísimos máis, que importante disto, eh? A ver, de momento ainda hai mercancía. A ver, contanos un pouquiño, este ano que se está vendendo máis que o ano pasado, igual? Sí, eu creo que máis ou menos que sí, é máis que igual que o ano pasado. Igual que o ano pasado? Co día que quedou hoxe, seguro? Bueno, co día que hoxe, bueno, eu penso que sí, estamos aí. O importante é que nunca nadie queda con fame, non? No, eso é máis importante. Sí, máis importante que nadie quede con fame, a ver, hai xente que ten que esperar moito porque, bueno, hai moita cantidad de xente de que ven, pero bueno, ven. Pero bueno, esperen contentos. Sí, eu creo que sí. Moi contentos, xa cho digo eu. Contentos non me olvían. Correcto, Xa digo que eu. che ia decir. Te veo que disfrutando mogollón, ¿no? Sí, estamos disfrutando mogollón. Sí. Gusta a festa? Sí, Vas sí. a la primeira vez? Sí, la primera vez y voy a volver. Esa tomache os callos, vas tomalos. Estamos esperando por los callos, pero bueno, tengo pinta, tengo pinta. Pero aquí hai un que xa está degustando, que tal están? Están moi bons, Está moi bons, non? están moi bons. Xa decía eu que Meis Non sabía que estaban tan bons. xa decía eu que aquí en Meis debe ter algo especial, porque trae moitísima xente esta festa. Debe ser por ver tanta xente, por eso se poñen tan bons. Xa cho digo Este eu. chaval non comeu callos ainda, E ti que ves todos os anos? Eu veño cando me deixa a muller. Se diz a muller, bueno, entonces todos os anos seguro. Claro, a mí berrama a muller por vir. Porque a muller non ven ou que? No, que era alérgico aos callos. Ah, En cambio eu veño, pero ela pediu permiso. entón ela castigada na casa, non? Porque decía eu, se quedaba na casa podía levarnos No, para casa. ela está jodendo unha sentola da ría. Ah, amigo. Eu prefiro isto. Ah, está ben. Eu prefiro os callos de terra, non os do mar nada. De mar nada, ti terra. Eu terra. Moi ben, iso está ben tamén. Levades moito esperando? Un cacho, pero bueno, ahora xa vamos ahora a cola que xa hai fame de callos. Ese cacho, como lle chaman ese cacho? Bueno, a cola é bastante grande, mellor sobre unha hora... 20 minutiños. Non vos castiga moito, lo. Bueno, esperemos que non. Pero vale a pena, logo... Porque ti ves todos os anos ou que? Todos os anos de que era moi pequeniña. Ves, collede nota, Isto xa é unha tradición, ahora incorporamos as novas persoas na tradición e que continúe. Qué bonito, E pues que a seguir continúe, así. sí, claro que Moitísimas sí. grazas. A vos. Y llevo a todos mis amigos para darnos tostados. La tarde está para tequila, callos y aguardiente. Hoy yo me olvido del pasado y vivo el presente. Cantamos por ustedes. Fuerte. Hoy, a ver, Que, acabades de chegar, polo que me di? Acabamos de chegar. Vamos a facer cola para coller callos. Ah, e tamén facer cola. Claro, porque mira canta xente hai. Queríades esperar a ver se colaba, pero non cola, hai moita xente. Temos ali a dúas personas facendo cola, nos vimos a bailar. Que listos, iso... Que non me boto ao baile. É unha boa estrategia, Todos os anos, a festa dos callos ao mosteiro. E a parte disso teño aí a miña sobrinha do Bruselas, que é a jefa do Bruselas. Aí sí? Sí, a Irene. A Irene? É a jefa do Bruselas. Non tomaste os callos? Sí, comín, están ricos. Están ricos, non? Sí. Aquí sempre, Hombre. sempre sen fallar. Ti o primeiro, non? Sí. Ti xa é o primeiro que chega aquí. A todos os sitios, fun a festa do San Benito, que non está, aquí estou. Aquí estou, Xa te miro. Aquí estou, o santo. Estou en todas. A ver, que veo aquí unha bailarina que está pasando fenomenal esta festa de Beis, Sí, a verdad que sí, está todo moi ben, moi ben. E agora que xa tomas os callos, estás veillando ou ao revés? No, tomamos os callos e ahora hai que disfrutar da festa. Aí está, ahora hai que gastalos. Ahora hai que gastalos. Ben gastados, por Moi certo. ben gastados, a Veo verdad. que eres unha bailarina que No, a verdad, gustanos bailar, a verdad. Iso é moi bonito. Xa vamos a vir a noite que está Capitol. É que vendes todos os anos aquí ou eres aquí? Todos os anos. Todos os anos. E de onde vindes? Nós somos de Marín. De Marín. Pois mira, de Marín ata aquí. Sí, pero... Unha tiradiña, sin embargo. Non hai tanto, por aí pola autovía vense rápido. Vense rápido. Sí.
A ver, polo que vexo, acabades de chegar, non? Chegamos fai un anaco, sí. E vinde sempre? Eu levaba un par de anos sin vir o que ia comer, pero sí, vimos sempre. E xa botabades de menos, non? Botábamoslo de menos, ese o día préstase ademais. Que máis os gusta da festa de Meis? O ambiente, estar todos cos veciños, os nenos disfrutan tamén dun día no pobo. Un día divertido. Un día divertido, distinto. E aparte, moi tradicional, porque 33 anos levades, non, coa festa? Levamos 33 anos coa festa, sí. Que se di pronto, pero se chega ben. Xa son anos, xa son anos. Pois nada, a disfrutar deses callos deliciosos e grazas. Moitas gracias. Acabaste desde comer ou vades empezar? Con la suegra, pues imagínate. De maravilla. De maravilla. Cal é a túa sogra? Sí, sí, sí. Acertei. A ver, de estas fiestas lo que más me gusta llegar aquí, coger mis garbanzos, pero luego el peligro que hay por la noche es un peligro biológico. En todas las habitaciones va a tener que haber una ventilación total por la mañana. Una ventilación total por la mañana. ¿Sabes la pena que hay aquí? Yo no sé hablar gallego, soy gallega, pero mira, cando se facía a festa do potro que a suspenderan. Suspenderon a? Sí, sí, se fai anos que a suspenderon. Pois hai que pedila, Pero hai que pedila. Que música de todos os anos, xa levamos anos coa festa, porque son 33 anos. Nosotros muchos años llevamos, todos los años venimos. Todos los años. Bueno, cada fin de semana vamos a una fiesta gastronómica. Ajá. Sí, sí, sí. Pero esta non a perdedes tampouco. No, esta non la perdés. Ellos iban a ir a la playa, que vienen con ganas de playa, al final vinieron aquí. Moi ben. Pues moitas grazas, amigos. Vale, de nada, de nada. Un placer. E bueno, festeiros e festeiras, despedímonos despois deste ambiente de festa tan maravilloso que temos aquí en Meis na Festa dos Callos. Despedímonos xa. E recorda, se queres que gravemos a túa festa, chámanos ao 986-7107-441 ou no de festaenfesta@canalriasbaixas.com. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital.
No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais.